Bueno, empecé xogando primeiro ano de infantiles, tiña eu 13 ou 12 anos e viña de xogar nun equipo en Foz, de ser portero de fútbol campo. Empecé aquí e ao principio foi algo máis difícil, porque viña dunhas mecánicas distintas ao que é o fútbol sala. Ao principio igual se me fixo un pouco máis difícil entender un pouco o que é o fútbol sala. Pero, os compañeros foron axudando, córreme que os primeiros anos foron algo máis fáciles gracias aos compañeros, sobre todo, aos entrenadores. Despois sí que é verdad que na miña etapa, no meu segundo ano de infantiles, pois tuve a suerte de poder ir á minicopa de España, xa que o primeiro equipo clasificouse para a Copa, entrando entre os mellores, E, acórdome que o primeiro ano, segundo ano de infantiles foi, cando fomos á minicopa foi en Ciudad Real, e recordo ver o primeiro equipo, e recordo que gustoume estar ali, poder ver de primeira mão que é un campeonato grande, e pois como que empecé a gustarme máis este deporte, pois poñerme igual de meta. Eu ao principio non pensaba en poder chegar ao nivel profesional, pero claro, coincidime cos mellores anos do equipo, en primeira, e ao final pois pillei máis gusto, querer chegar a poder competir a ese nivel, poder chegar a estar entre o nivel profesional, Xa no colegio, desde pequeno, sempre estamos xogando en espacios cerrados, que son pistas de fútbol sala. Nos parques tamén son como pistas de fútbol sala, as porterías máis pequenas, que en fútbol campo, e ao final, pois tirache un pouco máis deso tamén, Gustache máis, ao que estás máis habituado, por exemplo, ao final xogar en pistas así, en porterías así, e, ofrecerme poder vir aquí, a Burela, e deixarme ben probar, tal, o que era o meu entrenador Alo, que agora estuvo tamén comigo na base todos os anos, que foi Fustes. E, ao final, o fútbol sala vía dunha maneira como que me gustaba máis que o fútbol campo, entón, pois, decidín dar ese paso. O meu segundo ano de cadetes, a nivel individual, creo que foi bastante bon. Os meus compañeiros, pois, alentaban un pouco que, se sigues así, podes chegar a entrenar cos grandes, E, no meu primeiro ano de juveniles, recordo que iba a algún entreno con eles, sobre todo un pouco máis na pretemporada, acompañábamos un pouco para as tareas en pista, chamábame para entrenar con eles, e aí foi cando, xa entrando na dinámica dun equipo profesional, facíase difícil, sobre todo o primeiro ano, e os poucos entrenos que fun, o que era entrar nesa dinámica gustábame, aí realmente é cando dixen que podo chegar aquí. Os primeiros anos que eu viña entrenar co primeiro equipo, o que son as tareas en portería específico, tiña moita referencia de Edu, por exemplo, sobre todo de Edu. E intentaba, adaptar un pouco o seu estilo ao meu, aínda que é un pouco máis difícil, porque ao final cada un é distinto, non todos somos iguales, intentaba guiarme un pouco tamén por Edu, sobre todo. Tamén empecé a ver, xa vía, pero seguía moito o fútbol sala e sempre me estaba fijando en moitos tipos de porteiros, según as súas cualidades, saber como podo adaptalas ao meu estilo. Sí, para min é un privilegio poder estar entrando con el, canto máis anos está, para min mellor, porque podo seguir tendo esa referencia del, seguir aprendendo del. Ao principio faise, o que é a primeira impresión túa, hai un ambiente serio, notase que son profesionales, que non é o mesmo que estar entrenando cos teus compañeros en juveniles ou en cadetes. Ao principio, esa seriedade que hai en pista, igual transmiten xa tamén eles a ti, pero tamén esa impresión vai sendo, como ese medo a esa seriedade vai se perdendo un pouco, eles van congeniando ben contigo, bromean e están de bon rollo contigo, ao final non se fai tan costa arriba como parece desde fora. Sí, sobre todo os primeiros anos fíxose moi costa arriba, porque é unha diferencia bastante grande e costa un pouco coller iso ritmo, sobre todo por si queres ter un nombre aí na portería e poder conseguir un puesto, tens que sempre dar o máximo de ti e incluso máis, Non é só entrenar en pista, tamén despois fora hai moito traballo detrás que non se ve e que moita xente non pode chegar a apreciar, pero a xente que sempre está aí comigo, eso vai apoiando e vai me axudando a que poida eu estar no meu mellor rendimiento ao largo da temporada. Para min é increíble, porque moita xente sempre me dixo, moitos profesionales,
deste deporte, compañeiros, entrenadores, dixéronme que non é o mismo estar xogando o que che gusta e ao máximo nivel fora da casa que na casa. Que realmente aquí temos eso, que temos que apreciar estas cousas tamén, non? Sempre quixen dar o mellor de min e moitas veces puiden dar o mellor de min, incluso máis, pero a veces notaba como que non me encontraba nin eu cómodo, nin que estaba dando o mellor de min, e que iso este ano quero sobre todo cambiarlo moito, non? Quero chegar a ser, quero superarme, non? No que é o Bruno dos anteriores anos, non? Que a veces non quería seguir ou seguir ao máximo nivel, ao máximo rendimiento, e quero mellorar o que é o Bruno anterior, non? Poder este ano demostrar que estou ao máximo en todo e poder chegar a optar minutos e un puesto no primeiro equipo. Sempre é algo que se pensa, sempre, os meus amigos preguntan moito tamén que quero facer estes anos, non? No tema este, eu sempre dixen que por min, a min encantaría estar toda a vida xogando para o Burela, pero bueno, iso hai que, ao final, hai que traballalo e ganalo, non? Non é chegar aquí e por ser da casa vanche dar o privilegio de estar aí, non? Tamén creo que se non se traballa, ao final non vas contar oportunidades e se queres telas, pois hai que traballar duro nelo, non? O ano anterior demostramos que podemos ser un equipo bastante competitivo e que podemos derrotar incluso aos mellores, que ao final isto non hai mellor, aquí non hai naide mellor que naide, non? Se estás ao nivel que tens que estar, pois que vas competir e poden chegar os bons resultados, e quero, pois eso, dicir iso un pouco que nós, falando un pouco polo equipo, vamos dar o máximo de nós, o máximo rendimento posible, pois para que os resultados señan bons, para que poidan eles estar tranquilos e poidan vernos e disfrutar do noso xogo e de bons resultados.